Señorías, non hai máis obxectivo que acertar. Non temos ningún compromiso con ninguén máis que acertar. Non temos que rendir contas máis que a esta Cámara que representa os galegos e as galegas. E aquí lles podo asegurar que Galicia merece a pena e merecerá a pena sempre. E por eso, señorías, solicito o apoio desta Cámara en nombre de Galicia, de Galicia e de Galicia. Moitas gracias. Procedemos de seguido a votación para a elección do presidente da Xunta de Galicia. Novoa López Enrique. Núñez Centeno Aurelio Alfonso. Pardo López María del Carmen. Paz Franco María Tereixa. Pérez Hernández Berta. Pérez López Álvaro. Feita a votación, o resultado é o seguinte: votos emitidos 75, votos a favor 41, votos en contra 34. Obtida a maioría absoluta, proclamo elexido presidente da Xunta de Galicia a don Alberto Núñez Feijóo. Por favor, desta elección darase conta de inmediato a súa majestade el rei, conforme ao disposto no artigo 18 da lei 1/83 de 22 de febreiro, das normas reguladoras da Xunta e da súa presidencia. Levántase a sesión. Moitas gracias.